todo o que ose aquí se vaya a presentar fala da capacidade tamén para respostar as novas demandas do sector turístico. Aquí temos un sector turístico moi, moi avanzado, non? Que busca novas respostas, que busca que as persoas que nos veñen a visitar pois poidan ter respostas a eso que buscan, non? Que buscades cando viaxades? Que buscades cando buscades unha viaxe, non? Pois o que di a teoría, o que digan os estudos, é que os viaxeiros de hoxe en día, cando viaxamos, o que estamos buscando son experiencias. Porque ao final, falemos do entroido, falemos dunha cata guiada, todos son experiencias turísticas. Son experiencias, son vivencias, son formas de conectar coa vida da xente daqui, coa singularidade, coas cousas únicas que temos. Intentando darle valor a la divulgación de lo que tenemos, tanto del patrimonio material como el inmaterial, conocer un poquito qué pisamos, cómo lo pisamos y cuál es el futuro de todo esto. Pocas mulleres, pues bueno, estemos en todos os lugares e dende logo que estemos onde se xenera actividade económica. O sector turístico é fundamental, xenera 11% do PIB galego, polo tanto xenera moita actividade económica, moito emprego e a min gustame particularmente que haxa mulleres que estén liderando tamén este sector turístico.